É posible pedir máis. Máis que un antioidio con efecto sistémico do tebuconazol. Flint Max, con acción preventiva, curativa e actividade prolongada, controla oidio, botritis e black rot. Flint Max, con 3 tratamentos autorizados e unha dosificación reducida. Flint Max, é posible pedir máis. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carvalla. Pídao no seu establecemento habitual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikuraとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil-Gol MZ, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil-Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil-Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Os viñedos atópanse nestes momentos na etapa de prefloración, unha época moi importante para as vides, xa que marcará o futuro das colleitas. Nesta etapa, a maior ameaza é o mildiu. É un momento moi crítico para coidar do viñedo, non? Estamos ante unha climatología que está sendo propensa á aparición das enfermedades, do desenrolo das enfermedades, sobre todo de mildiu. Entonces estamos con a climatología típica da afectación das enfermedades. Deberíamos ter moita precaución porque no estado de floración é onde nos chegamos unha potencialidade moi grande da colleita. As abundantes chuvias e a climatoloxía suave está favorecendo a proliferación desta enfermidade. En excesivamente mal, porque si que as chuvias se houbera unha temperatura máis baixa, pero a temperatura non é baixa, senón é agradable, ademais, pois que a humedade, que a chuvia afecta moito a proliferación das enfermedades, sobre todo do tipo de vista fúngico. Con lo cual, pois debemos estar máis encima do cuidado da viña desde o punto de vista de tratamentos antifúngicos. Os cuidados desta época marcarán a etapa de floración, momento decisivo para a calidade e cantidade das colleitas. Porque no momento da floración é como se dixéramos que é o parto, digamos, da planta, non? Entón, podemos ter un parto con menos complicacións ou un parto con moitas complicacións. Se temos un parto con moitas complicacións, lógicamente vamos a ter unhos fillos, de alguna maneira, non tan abundantes, nin tan sanos, e vamos incluso a ter o risco de perder productividade. Ante a gran ameaza do mildiu nesta época, os tratamentos son vitais para coidar os viñedos. Pois debemos facer, como temos un crecimiento activo importante, debemos proteger con fungicidas, tanto para o mildiu como para o oidio, que teña a capacidade de ser, ou a característica de ser sistémicos, que nos van a proteger os novos brotes, os novos crecimientos que pode ter a planta, tanto para o mildiu como para o oidio. A nivel de fungicidas sistémicos, temos tamén a suerte de contar esta campaña con outro principio activo novo, a maiores sistémico,
ao cetopripolina, que de alguna maneira é unha bendición tamén poder contar con unha arma máis no mercado para combatir o dichoso mildio, que este ano está sendo moi afectivo, vamos a decirlo, é moi activo e bastante virulento por as condicións climáticas que son favorables ao seu desenrolo. O cetopripolina, que é o principio activo sistémico, está formulado con Folpet, o nome comercial da cetopripolina, que é moi difícil de nombrar e tal, é Zorbeck, e virán moitas isopripolinas, de alguna maneira este ano e para o ano que ven outros Zorbeck a maiores. O aumento do mildio leva os viticultores a facer máis tratamentos que noutros anos. No caso de Seaga, levan 2 tratamentos máis que na anterior tempada. Por iso, aconsellan aos viticultores informarse ben antes de tratar para previr enfermidades sen estragar a colleita. E ben asesorarse con un técnico especialista ou experto de alguén que teñan de súa confianza para ir mancándolle unhas pautas de praxis de tratamento para evitar a instalación das enfermedades e, lógicamente, evitar os daños de cosecha. Ademais de combater o mildio, non hai que deixar de lado outros cuidados da viña que poden causar problemas ou enfermidades. Manter os viñedos o máis limpos posibles de malas ervas que invadan a línea de cepas, lógicamente sempre un reservorio de enfermedade e un reservorio de humedad para o tema dos hongos, pero sí que o máis importante é, neste momento, intentar que as enfermedades fúngicas non nos afecten dar os medicamentos máis adecuados que falamos antes para evitar os contagios, para a redundancia do momento que estamos, e a pérdida de cosecha afectados por ese tipo de ataques fúngicos. Os técnicos tamén resaltan a importancia dos equipos de protección individual, que nesta época teñen unha dobre función: protexer os viticultores dos produtos químicos e dos contaxios por COVID-19. Protegerse como sempre se protegeron cando hai os tratamentos cos seus equipos de protección individual, e manter as distancias que dicen os cánones e outras autoridades sanitarias, pouco máis. O que estaban facendo hasta ahora, pero mantendo, lógicamente, as condicións a maiores da situación que estamos vivindo neste momento. Os viñedos que estean ben tratados chegarán en boas condicións á época de floración. Nesta etapa, a boa climatoloxía será o mellor aliado para os viticultores. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A crise do coronavirus pon contra as cordas o futuro do enoturismo. Para analizar os desafíos aos que se enfronta o sector, a Ruta do Viño Rías Baixas decidiu impulsar 2 seminarios de formación online. Nestes encontros analizouse a nova realidade que se abre para o sector derivada da pandemia da COVID-19. La Ruta del Vino Rías Baixas pone en marcha 2 seminarios de formación online para facilitar la adaptación de sus establecimientos al escenario COVID-19. Para organizar estos seminarios hemos querido contar con la participación de The Wine Tourist School, que lo integran consultores con una amplísima experiencia en el sector enoturístico y que además conocen a la perfección el territorio de Rías Baixas. Hemos planteado la realización de 2 cursos con temáticas diferentes que entendemos serán de gran interés para nuestros socios. O primeiro destes cursos, celebrado o pasado luns, serviu para abordar a crise sanitaria, os posibles escenarios que se poden dar e como vai afectar esta situación aos establecementos enoturísticos. El primer curso se denomina Escenarios después del COVID-19, recomendaciones para el sector enoturístico. La actual crisis sanitaria plantea distintos posibles escenarios. Muchas preguntas se agolpan y se plantean a las empresas del sector enoturístico. Si bien aún no existe una fecha para la apertura normal de nuestros establecimientos, se hace necesaria una reflexión práctica de qué medidas podemos implementar para poder continuar de una manera relativamente normal con la actividad. La idea también es incluir un análisis DAFO de la situación actual. A outra das accións, organizada esta mesma mañá, serviu para poñer sobre a mesa as medidas necesarias no ámbito hixiénico-sanitario e de seguridade para que apliquen as adegas unha vez poidan retomar a súa actividade no turística. El segundo curso se denomina Recomendaciones higiénico-sanitarias y de seguridad en las bodegas.
En el sector de las bodegas se ha visto gravemente afectado ante la situación del COVID-19. Ante esta situación de incertidumbre, consideramos muy necesario facilitar al sector una serie de recomendaciones sobre las medidas en el ámbito higiénico-sanitarias y de seguridad a aplicar en las bodegas tras la reanudación de su actividad no turística. Unas recomendaciones que se apoyarán en el informe del ICTE sobre el turismo industrial, donde están ubicadas las bodegas y que esperamos recibirla en los próximos días. Para a Ruta do Viño Rías Baixas, estas iniciativas son esenciais no actual contexto para tentar achegar información de utilidade nun momento de enorme incerteza non só para o turismo, senón tamén para todo o sector do viño. Creemos que era fundamental ofrecer este tipo de tipología de cursos a nuestros socios, ofrecerles un poco de luz ante la situación en la que nos encontramos. Creo que tenemos que aprovechar esta situación de parón para trabajar, reinventarnos y estar bien preparados para cuando el turismo se vuelva a reactivar, aunque somos conscientes de que será lentamente. Sobre o que está por vir, a organización agarda unha paulatina reactivación do enoturismo. Na Ruta do Viño Rías Baixas traballan pensando en que a súa actividade se poida retomar este mesmo verán coas restricións e medidas pertinentes para garantir a seguridade de todos. Ojalá tuviésemos claro el escenario que tendremos este verano, pero lo que sí espero es que cuando por fin haya traslados entre las diferentes provincias y comunidades autónomas, nuestro sector se vaya reactivando poco a poco y que entre todos podamos conseguir la reactivación del enoturismo. Un sector a nuestro criterio clave, ya que es desestacionalizador, se desarrolla en núcleos rurales, en plena naturaleza y sin masificaciones. A reactivación do enoturismo dependerá da evolución da pandemia do coronavirus, en especial da fin das restricións de movimento entre provincias, xa que estamos a falar dun sector que depende moito do público chegado de outras comunidades autónomas do territorio español. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiesporulante consegue a mellor produción do seu viñedo. Melody Combi, a clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual. Hola a todos y a todas. Muchísimas gracias por acompañarnos en esta cata, en esta primera cata en directo en Facebook. O enoturismo explora novos xeitos de dar a coñecer a potencialidade dos viños de Rías Baixas. Na procura de novas experiencias, Condes de Albarei está a organizar catas virtuais a través das súas redes sociais. Dende Condes de Albarei estamos a levar a cabo unha serie de iniciativas, de propostas que xurdiron a raíz desta situación tan extraordinaria que estamos a vivir. Unha destas iniciativas son as nosas catas virtuais que estamos a levar a cabo a través das redes sociais de Condes de Albarei. O obxectivo destas degustacións que estamos a facer non é máis que intentar achegar o enoturismo a todos os fogares dunha forma distinta, amena, para que a xente pase un rato agradable a través dunha copa de viño. As degustacións virtuais celebranse cada sábado tanto en Facebook como en Instagram. Estas catas estánse desenrolando cada sábado, primeiro ás 7 da tarde ten lugar no Facebook de Condes de Albarei e unha vez que remata ás 7:30 pasamos a Instagram e realizamos outra das catas. En cada sesión estás a catar un dos seus albariños co obxectivo de demostrar a versatilidade destes caldos. Non é máis que intentar achegar o enoturismo a todos os fogares dunha forma distinta, amena, para que a xente pase un rato agradable a través dunha copa de viño. Ademais, cada semana estamos a catar un dos nosos albariños para que tamén nos poidan coñecer un pouquiño mellor e tamén unha das finalidades que se descubra, que poidan apreciar a gran versatilidade que ten esta variedade de uva. As sesións están conducidas por expertos da adega. Están dirixidas por algúns dos nosos expertos, neste caso que nos están a colaborar son a nosa enóloga Andrea Obenza e tamén o noso responsable de viticultura Alberto Barral e Alicia Martínez, que é a nosa sumiller. Eles son os responsables de que cada semana coñezades unha das nosas elaboracións e poidades descubrir un novo viño, un novo albariño dunha forma distinta, dunha forma entretida e amena
que non é máis que o obxectivo de todas estas catas, non? Ademais desta iniciativa, na Adega buscan outros xeitos de fomentalo no turismo. Outra das propostas que teñen en marcha é un sorteo a través das redes sociais de Condes de Albarei e Pazo Baión dun cento de packs enoturísticos. Cada semana sortean 10 entradas dobres para visitar a Adega unha vez reabra as súas portas. Outra das propostas que estamos a levar a cabo xira máis en torno ao enoturismo. Para nós é fundamental, é un pilar moi importante en Pazo Baión. Agora mesmo estamos pechados ao público polos motivos xa coñecidos, pero a verdade é que estamos desexando volver a abrir e a recibir a todos os nosos enoturistas. Entón, un poquinho para ir quentando motores, puxemos en marcha un sorteo nas redes sociais de Condes de Albarei e de Pazo Baión de 100 packs de enoturismo. Cada semana estamos sorteando nunha das redes sociais 10 entradas dobres para vir a visitarnos cando abramos as nosas portas. A Adega, como todo o sector, enfrontase a un contexto incerto e de moitos cambios. No referente ao enoturismo, Condes de Albarei estuda xa medidas a implementar para poder realizar as visitas nas súas instalacións con todas as garantías. Evidentemente estamos a vivir un momento de cambio, estamos abrindo hacia unha nova realidade e efectivamente vamos a notalo, vai haber cambios. Dentro do sector enoturístico xa nos estamos a preparar. Evidentemente, cando reabramos as portas vamos a notar diferencias e todas van a xirar en torno a parámetros de seguridade e de hixiene. Para nós o máis importante é que todas as persoas que se queran achegar á adega o fagan dunha forma segura e que poidan desfrutar do noso entorno e dos nosos viños coa total tranquilidade, non? Entón, neste sentido, vai haber moitas máis medidas de hixiene, como vos comentaba, tamén adoptando todas as medidas que nos están chegando dentro do Ministerio de Sanidade para cumprilas e garantizar a seguridade de todos os nosos enoturistas. De momento, Condes de Albarei pon o foco na súa actividade a través da internet, onde, por certo, pon a disposición do consumidor os seus produtos sen gastos de envío. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Nun momento no que os paradigmas sociais están mudando, o Consello Regulador de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia decidiu celebrar a súa primeira queimada online. No acto, organizado en colaboración co Casino de Madrid, participaron máis de 130 persoas. A iniciativa serviu para poñer en valor a cultura galega, aproveitando para reivindicar no actual contexto a necesidade de consumir produtos amparados con selos de calidade. A través deste acto online, o Consello Regulador de Aguardentes e Licores Tradicionais de Galicia aproveitou para achegar ao público a cultura dos destilados de uva na nosa terra. Na sesión, puxose o foco no renacemento do viñedo en primavera ligado á tradición dos maios. A enóloga María Isabel Mijares expuxo as claves da vendima e do proceso de elaboración dos viños e destilados galegos. Dentro do Consello Regulador, pola súa banda, indicaron que os licores tradicionais representan produtos únicos que conseguiron aunar tradición e vanguarda. Na charla O renacemento do viñedo e os maios, rendeuse un homenaxe ás tradicións de Galicia e á calidade dos seus viños e augardentes, co foco na augardente de Oruxo. Os asistentes reivindicaron a necesidade de consumir produtos amparados polo selo de calidade, xa que é a única garantía de que se trata dun produto elaborado en Galicia e que cumpre con todos os requisitos. A xornada rematou cunha conexión co parador de Santo Estevo de Ribas de Sil, na Ribeira Sacra, dende onde un druida fixo o tradicional conxuro da queimada. Ridomil Gol MZ, funxicida sistémico contra o mildeu.
Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Syngenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A clave contra o mildeu. Melody Combi con nova formulación en gránulos dispersables e maior seguridade para os aplicadores. Melody Combi, con 4 tratamentos autorizados que grazas á súa potente actividade preventiva, curativa e antiesporulante consegue a mellor producción do seu viñedo. Melody Combi. A clave contra o mildeu. Bayer, distribuído por Agroquímicos Carballa. Pídao no seu establecemento habitual.